Ola, benvidos e benvidas a un novo vídeo da canle de tutoriais para profesorado de Galicia. Nesta ocasión, como podedes ver, atópome no CEIP Vista Alegre de Burela. Un centro que ten moitos recordos para min, xa que aquí foi onde realicei os meus estudos de EXB. Quero agradecer, polo tanto, á dirección do Centro CEIP Vista Alegre de Burela por deixarme o centro para facer este vídeo. O motivo de que estea aquí é que hoxe traigovos un vídeo sobre uns aparellos que están moi de moda últimamente entre o profesorado, que son os amplificadores de voz que vos axudarán a, nas vosas clases, non ter que forzar tanto a voz. En concreto, falareivos dos amplificadores de son da marca Fonestar. En concreto, o Fonestar Altavoz 30 e o Fonestar Altavoz W30. Quero agradecer tamén á marca Fonestar que me cedese estes amplificadores para poder mostrarvos o útiles que vos van ser durante este curso. Ademais, recoméndovos que vexades este vídeo ata o final, xa que haberá unha sorpresa que espero que vos guste. Vou indo entón para unha aula do cole e mentres deixovos co desempaquetado dos produtos. Imos entón co desempaquetado destes produtos. En primeiro lugar, vou abrir o modelo Fonestar Altavoz 30. E, en segundo lugar, o modelo Fonestar Altavoz W30. Unha vez desempaquetado o produto, o que atopei na caixa foi o seguinte. En primeiro lugar, o propio amplificador, que a verdade é que ten un peso moi lixeiro, algo que nos vai ser moi importante xa que imos ter que transportalo. Podemos leválo en riba, con isto enganchado no pantalón, ou podemos usar este accesorio que nos ven incluído, enganchando aquí nos laterais e podendo transportalo como se fose un bolso. Despois trae tamén o micrófono. Este micrófono debedes conectalo con este cable á saída de micrófono do amplificador. O micrófono, a verdade é que está tamén moi ben construído, vese que son uns materiais de calidade e está moi ben, a verdade. Despois tráenos tamén o cable cargador, que imos poder cargar o amplificador en calquera PC, xa que se carga simplemente nun porto USB. Inclúe tamén un cable auxiliar de son cunha saída de jack 3.5 que poderedes conectar do voso teléfono móvil, por exemplo, a esta saída auxiliar de son. Para que serve isto? Imaginadvos que no voso teléfono móvil tedes un arquivo de audio que queredes reproducirlo ao alumnado, pero que o voso móvil non ten suficiente son. Entón, conectades desta maneira con este cable e o son do voso móvil vaise reproducir polo altofalante do amplificador. Por último, inclúenos tamén algo moi a valorar e que temos que agradecerlle a Fonestar, que é unha bolsa para poder transportar cómodamente o noso amplificador. Agora, o que vou facer é desempaquetar o modelo Fonestar Altavoz W30. Ben, unha vez desempaquetado o produto, como podedes ver, contén o mesmo que o outro e a diferenza principal é que eu creo que realmente vai ser a diferenza fundamental é que nos trae un micrófono inalámbrico que poderemos usar dun xeito moito máis cómodo que o micrófono con cable. Pois ben, unha vez feito o desempaquetado de ambos os dous produtos, a miña conclusión é que me gustou moito que os dous sexan moi lixeiros, tamén me gustou que os dous teñen un tacto que é moi suave e ademais antideslizante, tamén é de valorar que ambos os dous tamén teñen controis táctiles e, por último, coméntovos que en 4 horas estarían cargados completamente e dispoñeremos dunha autonomía de máis ou menos unhas 9 horas. E ben, sen máis, penso que xa podemos pasar a probar, na realidade, estes dous produtos. Para iso, ímonos a unha aula do CEIP Vista Alegre.
Como podedes escoitar, este é o son que se oiría a través do amplificador. Ademais, podemos incluso subilo un pouco máis, como estades vendo, e escoítase, a verdade é que perfectamente. Como acabades de ver, levoume moi pouco tempo colocar o amplificador. A verdade é que nuns 10 segundos está colocado, polo que non perderíamos moito tempo para iniciar as nosas clases. Agora, como podedes ver, cambiei de máscara, puxen un FP2 e a verdade é que se sigue tamén escoitando moi ben. Tamén vos podo comentar que a verdade é que é moi cómodo levalo enriba. Eu apenas o noto, non percibo que o teña posto, e a petaca tamén é moi cómoda. E se vos resultase incómoda levar a petaca aquí no lateral da cintura, podedes usar este accesorio que ven incluído, que vos vai permitir transportar o amplificador como se levarades un bolso. Como acabades de ver, neste caso, aínda tardei menos tempo en colocar o altavoz W30. O motivo é que, como podedes ver, é inalámbrico e permite estar distanciado do altavoz, do amplificador, uns 35 metros. Como podedes ver, agora atópome na parte dianteira desta aula. O altofalante, o amplificador, está ali ao fondo na parte traseira da aula. Agora, como podedes ver, cambiei de novo a máscara, puxen un FP2 e simplemente vou pasear un pouco pola aula para que vexades que o amplificador non perde o son reprodúcese continuo, mova por donde me mova nesta aula. Como xa vos dixen ao comezo, ten un alcance de ata 35 metros, polo que en calquera aula de Galicia nos poderemos mover sen ningún problema e o alumnado seguirá nos escoitando perfectamente. Por suposto, outra opción que tedes é colocar o amplificador no comezo da aula e vos desplazarvos tamén por toda ela, porque o alumnado vai vos seguir, como dixen antes xa, escoitándovos perfectamente. Como acabades de ver, calquera dos dous produtos cumpre a súa función, mais, por comodidade, eu escollería o altavoz W30, que é o modelo inalámbrico e o que nos permite non ter que levar con nós a petaca do amplificador. Se queredes máis información sobre calquera dun destes produtos, deixovos na descripción do vídeo un enlace a cada un á web de Fonestar. Ademais, se precisades mercar calquera destes dous produtos, deixovos tamén na descripción o medio de contacto coa empresa Fonestar que vos informará onde podedes conseguilo. E vou aproveitar tamén esta biblioteca tan bonita do CEI Vista Alegre para anunciarvos a sorpresa que vos falaba ao comezo do vídeo, que é que estes dous amplificadores portátiles da marca Fonestar sorteareinos na Canle. Teredes información do sorteo en vindeiros vídeos. Sen máis, despídome de todos e todas vós, mandándovos un saúdo e pedíndovos que, se vos gustou este vídeo e queredes que realice máis sobre este tipo de produtos, lle dedes a me gusta, vos suscribades á canle e activedes a campá de notificacións para que YouTube vos avise cada vez que publique un novo vídeo. Como a sempre, un saúdo e vémonos no seguinte tutorial. Chao!